Vou ler un conto de Carlos Casares que se chama O xudeu Xacobe e que pertence a un libro que se chama Os escuros soños de Clío. Escollín este conto porque Carlos Casares foi un dos primeiros escritores que eu lín en galego e este conto en particular porque é un dos relatos que eu teño lido un número máis grande de veces e nunca deixa de emocionarme. Fala o padre Héctor Xoaquín Arrais no seu relatario crítico sobre supersticións, Coimbra, 1723, da viaxe que realizou a Galicia poucos anos antes da data de aparición do libro citado, para coñecer en persoa un xudeu pontevedrés chamado Xacobe, sobre o que escoitara, sempre de labios de xente aparentemente responsable e digna de creto, que nacera e vivira nos tempos de Cristo. Era, polo visto, tal a cantidade de datos fidedignos que ofrecía o interesado e tan curiosas as cousas que contaba que, aínda seus máis escépticos interlocutores, acababan por rendirse diante da contundencia duns argumentos que, ao parecer, facían evidente o que dicía, por máis que a razón se negara a aceptalo de bo grado. Foi entón a Rais de Coimbra a Pontevedra para comprobar a falacia de canto escoitara, pondo especial coidado no segredo e na intención da súa viaxe a fin de evitar que o tal Xacobe se puidese enterar de algún xeito, pois xulgaba moi importante para o éxito do seu propósito que o encontro tibera lugar sen previo aviso e por sorpresa. Chegou o sabio vieito portugués a Pontevedra nos días amargos do despiadado ataque dos ingleses do brigadeiro Ormond, coa cidade aínda media destripada e a xente acontecida polo feroz comportamento daqueles salvaxes estranxeiros. Preguntando, chegou ao grande dos alfaiates, onde vivía o xudeu referido, e ali mesmo deu, sentado nun pequeno banco de madeira á porta da casa, co cobizado home que buscaba. Observou-no ben antes de dirixirlle a palabra e achou que era o xudeu Xacobe persoa miúda e de poucas carnes, case que amarelo de cor, pequeno, calvo e desdentado. Preguntoulle despois Frei Héctor pola súa gracia e non tivo resposta. Descabalgou entón para chegarse a él e ver de iniciar conversa, pero pese a arte e a paciencia con que procedeu, non conseguiu facerlle abrir a boca para nada. Insistiu un pouco máis, sen traspasar en ningún intre os límites da educación e da prudencia, pero o velliño ergueuse con xesto canso, recolleu o banco onde se sentaba e entrou na casa pechando amante e delicado a porta detrás de sí. En vista da negativa, pensou a Rais na conveniencia de cambiar de táctica e acordou meditar con tempo o camiño a seguir. Buscou pousada no convento de San Francisco, onde o acolleron con agrado. Falou cos frades animadamente do seu país e da nova ciencia, pero sin explicarlles a razón da súa viaxe, fixo as oracións canónicas do día e retirouse logo a descansar. Antes de caer no sono, matinou sereno nos pasos que debía dar para conseguir entrevistarse con Xacobe, e despois quedou dormido. Ao día seguinte, unha vez cumpridas as obrigacións do seu estado e sen perda de tempo, saiu á procura do xudeu, ao que volveu a topar sentado á porta da casa, na mesma actitude tranquila e mansa do día anterior. Foise achegando a el o frade, sen lograr que o mirara, e cando se encontraba a menos de 2 metros, ergueuse novamente o vello, colleu o banquiño de madeira e meteuse outra vez dentro. Entón soubo xa o padre Héctor que Xacobe non falaría con el por moito que o intentara. Pero aínda así, como para confirmalo ou probar por última vez a sorte, andou ata a porta e petou lixeiramente. Como esperaba, non recibiu resposta alguna. Voltou logo o padre portugués para o convento e decidiu confiarlle o seu propósito e o amargor do seu fracaso a un frade irmán. Respondeulle este que coñecía ben a Xacobe e que podía estar seguro de que non conseguiría arrincarlle unha súa palabra, pois xa había tempo que andaba escarmentado. 80 anos atrás, en Hamburgo, someterano a tortura por dicir que el non era outro que Cartáfilo, agora bautizado Xacobe, aquel porteiro da casa de Pilatos que arrempuxara a Cristo camiño da rúa para que saíra pronto ao seu suplicio e que quedara por isto condenado a agardar a volta del Señor até o fin do mundo. En Londres fora cantazado polo mesmo, en Roma solicitara ser recibido polo Papa dos Cristiáns e non gañara senón 2 fortes pancadas no pescozo por parte dun cura grande e lambón que lle chamou impostor e falsario. En París, queimara no 1314, e aunque non morreu, saiu todo chamuscadiño do percance e con tantas dores que por primeira vez na súa vida buscou logo a imposible morte tirándose ao río. En Pontevedra, tivo algúns problemas cos frades de Santo Domingo, que o investigaron e lle quixeron facer confesar que era un tramposo e un mentirán. De resultas do cal, saiu medio coxo dunha perna. Desde entón, Xacobe enmudeceu para todo o mundo, incluso para os amigos máis achegados, aos que se dirixía soamente por señas. Pese a iso, o cariño dos veciños non sufriu unha miga e contaba co respeto e o mimo de todos eles. Por outra parte, o seu comportamento foi sempre exemplar e xeneroso, cando o estropicio dos ingleses deu mostras de gran valor e sentimentos nobres. No incendio das casas meteuse entre o lume para salvar cousas, animais e xente,
en a Ponte do Burgo fixo frente el só a un batallón inglés da Santa Alianza. Os soldados do Cal fuxiron aterrorizados ao ver que despois de ser atravesado por máis de 100 espadas que lle entraron por todas as partes do corpo e despois de ser arcabuceado outras tantas veces, seguía vivo, desafiando o inimigo coa súa simple presencia. Escoitou Frei Héctor o relato do seu compañeiro con certo irónico escepticismo que este último, alma simple e sinxela, non chegou a advertir. Inquiriu a continuación o visitante se non podería contar coa súa apreciada mediación para conseguir unha entrevista con Xacobe, e respondeu o frade galego que non, que prefería non exercer violencia moral sobre un home tan delicado e ao mesmo tempo tan firme como aquel. Pensou entón o portugués que de que xeito tería que obrar para descubrir as falsidades de aquel refinado farsante, e despois de moito discorrer, xa cun proxecto concreto na cabeza, dirixirse ao chou ao procura do que buscaba. Custoulle dar cun desalmado que se prestara ao rún experimento, pero atopou por fin un bergallán sen escrúpulos e bastante animal, acertadamente alcumado bicho polos veciños, e puxo en marcha o seu revirado plan. Aquela mesma noite, o tal bicho puido entrar polo segredo e con arte na casa do xudeu cando este estaba dormido. Achegouse ao zorro á súa cama, apalpou as escuras o breve corpo baixo a manta, e cando soubo que o tiña a tiro seguro, empezou a subir e baixar o descomunal coitelo con furia até que lle meteu máis de 30 puñaladas. Ao día seguinte, foi Frei Héctor ao grande dos alfaiates para ver os resultados e non sen sorpresa, atopou a Xacobe sentadiño no seu banco, silencioso e triste como sempre, sen sinal exterior de ter sufrido violencia. Cando xudeu presentiu a non querida presencia do frade forasteiro, ergueuse e meteuse novamente dentro da casa. Sen emoción especial alguna, anque con certa curiosidade, voltou Frei Héctor ao convento, fixo correr un par de recados e logo agardou tranquilamente. Aquela noite volveron a apuñalar a Xacobe, que ao día seguinte xa estaba outra vez sentado no banquiño. Trataron despois de afogalo con cabezais e con mantas, pero co mesmo terco resultado. E outro tanto correu cando lle prenderon lume no xergón mentres dormía, cando lle deixaron caer unha enorme pedra enriba da cabeza desde un cabalo que pasaba, cando lle envenenaron a auga e cando lle meteron un espantoso alacrán negro dentro dun zapato. Invariablemente, cada mañá, aparecía o vello sentado no seu sitio, unha amiga desmellorado e aínda máis triste, doente e descolorido, con estampa de estar sufrindo de forma sobrehumana. Unha tarde, cismando en calquera cousa mala, pasou polo grande dos alfaiates o frade portugués, observou con atención a Xacobe, que se ergueu naquel intre, colleu o banco con grande esforzo e encaminhou os pasos cara á porta. O día estaba claro e notábase na rúa un gran rebuldicio, moitas voces e berros de ledicia, xogar de nenos e movimento de mercado. Ninguén viu, a non ser Frei Héctor, que dos ollos do velliño babeaban un par de bágoas redondas correndo despaciosas e lentas polas enrugadas meixelas abaixo. Había xa tres longas noites que Xacobe lle viña pedindo a Deus unha morte reparadora. Tan canso estaba xa de padecer e de sufrir. Apareceulle por fin Cristo crucificado para dicirlle que comprendía a súa desesperación, soamente xustificable pola enormidade daquel bello pecado cometido, pero que, desgraciadamente, para ele e para moitos que o querían, a morte non lle chegaría até o día do xuízo final. Aceptou Xacobe resignado a divina vontade, pero quixo mostrar os centos de cicatrices que ao longo dos séculos lle foran castigando cada polgada da pel do seu corpo, facendo especial insistencia nas derradeiras. Apiadouse entón el Señor diante de tantos e tan longos sufrimentos, e tremendo de indignación e de cólera, díxolle que aquela mesma noite ía precipitar por fin os astros sobre a terra, e que deste xeito recibirían castigo todos os culpables. Ao paso que remataba dunha vez para sempre, co seu terrible padecer. Cando ao día seguinte, camiño xa de Portugal, pasou Frei Héctor Xoaquín Arrais, derrotado polo grande dos alfaiates, ignoraba aínda que se os seus duros ollos podían contemplar a fermosura transparente do aire da limpa mañá que se estreaba, debíallo á paciencia e á bondade daquel velliño pequeno e seco que xusto naquel intre se estaba erguendo para entrar na casa co seu banquiño na man.